A música viva sabe melhor. A música ao vivo sabe mellor. A música ao vivo sabe mellor. A música ao vivo sabe mellor. Música ao vivo. Música ao vivo. Mellor, mellor. Música ao vivo. Música ao vivo. Chegan os cuartos premios Martín Kodax da Música. Tedes do 15 de febreiro ao 5 de marzo para inscribirvos. Lembrade que este ano os proxectos premiados no 2016 non poderán presentarse de novo nesta edición. E na segunda rolda de votacións será un xurado formado por profesionais do sector musical o encargado de escoller os premiados deste ano.